Vivir en Ourense que bonito é. Ai, que fermosura de cidade. E como chego ata lá? Se estou no mundo de Deu, bueno, malo será que non veña un busito por aquí. A mí dame igual que me resbalo con el, con alguén de que suba aquí ao mundo de Deu, que non sei, sabedes onde está? Mirad, aquí debe vivir Dios. Dios e os curas un poquinho máis abaixo. Imos investigar que tal están os buses, porque eu non sei, ti, Martín, se queres ir pasear en bus. Un medio de transporte super chulo. E vexas que colores ten? Amarillo e negro. Ai, que cacharrada, verdad? Aquí en Seixalbo a verdade é que o servicio que temos é bastante bon, porque temos 4 líneas, 2 entran ao pueblo e 2 suben arriba ao Comial, e nese aspecto, pois, creo que estamos ben. Servidos. Exactamente. É cómodos, son cómodos, porque teño que ir probando despois o meu que é algo huesudo. O que é os autobuses novos é un desastre. Que dices? Non? Porque sí, son super incómodos. pero tanto. Hai que, se faz o viaxe un pouco largo, é mellor que leves un cojín da casa, porque son os asientos de plástico, dese plástico duro. Danzacu duro. Os asientos, é que como vayas con un pantalón normal ou deses, apareces como nun frenazo, apareces adiante. Hai que agarrarse as orellas. Sí. Son frescos, iso sí, e non van sucios porque o tapizado, sentábase un e tiña unha mão de Restos humanos. pelos e cousas e líquida vasco sentarse. Esbarocu ou non esbarocu? Que dice a xente que resbala nos asentos? Sí, pero bueno, tamén é verdad que os autobuses vellos teñen esa espuma nos asentos que... Axuda a non caerse, ya non esbarar. Claro, pero tamén esconde un pouco a sociedade nas Unha forma moi fina de decir que Claro, esconde. non- Que tal os autobuses? Vas cómoda, non? Eu estou encantadísima, é comodísima, son Que uns- jubilada, entón venme moi ben. Jubilada e protestades pouco. Dicides, como é gratis, non se pode protestar, ou como é o tema, no. A realidade é que están ben. Si, está cómodo, e leva onde quero, entón que máis quero? Jolín, é porque dicen si escalones altos, si Ai, non. deslizantes. Non é verdad, porque Non. baixas xa hasta o Cousuíse e subo xa direitiña. Bueno, que entón non é para tanto, vou ter que probar o autobús. Home, Porque claro, se vas en coche e non vas no autobús, non o ves. E probei os novos, están moi ben, o que pasa é que creo que son un pouco máis pequenos cos outros. outro xeches un cojín, eu pedino por ali por xeixo. No. Porque dixeron que esbarabas. Eu non notei nada deso. É A pela- ver, é o cambio, que notas un pouquiño de cambio, pero ben, o sea que non... Pararías en positivo ou en negativo deles, dos novos? Pois falaría en positivo en unhas cousas, noutras non. Podemos aí remexer e darlle... Porque son os asientos van un pouquiño tal, non hai onde meter, se unha persona vai, unha señora ou non sei que, vai cunha silla, só se pode meter unha silla, non se pode meter dúas sillas. E as vellas, os autobuses vellos, collendo as sillas, e eran máis amplios os pasillos, era máis amplios para sentarse a xente, bueno. O sea, que agora vades un pouco apretados como machorros. Exacto. Son incómodos por o tema de que son moi estreitos, pasan se levas unha silla dun bebé, que é un pouco grande, xa tens que pasar por o medio, o sea, por a parte de atrás, por adiante xa non cabe, e despois se sube outra xa non hai sitio para dúas, solamente hai para unha silla. O sea, que son busitos. Sí, son independientemente de que faltanlle, non sei quen foi o que diseñou, os autobuses, os vellos levan unhas barras, das cuales te vas podendo agarrar, estes non levan barras, despois levan en o pasillo unhos escalor moi altos para poderte sentar, que a xente maior, pois, costalle un montón. O mellor iso que son algo estreitiños ou que tal, que opinión vos merece a vos? Son pequenos. E despois que teñen un paso para subir ao asiento, que eu non me considero que teña unha perna nin pequena, nin... compre, verdad que sí? A ver, por aquí. Porque me está baixiño. Ah, non ves como non está? A ver, por aquí subes ben. E por aquí? E fixaches Teixeira ao novo? Hoxe cando vin que fui andar, despois vin no autobús porque baixo andando. Tiñamos o pasiño no suelo de todo. As escaleiras de subir debíanas facer un poquinho máis
Pequenas ou como máis é o tema? adaptadas para a xente maior, pero do resto están estupendos, Mira, tú hai opinións de todo tipo, Porque dironche malas opinións. Bueno, malas, unhos din que se deslizan os cus bastante nos asientos. Pois eu non lle noto nada deso. Eso foi como mellor iba facendo rally. Non, sabes o que pasou? Como yo leva un pantalón moi apretado e escurrirse por lados. O que pasa é que é moi mal para vir para cá, non hai. Ai, é que se outra, mellor estamos falando moito do tema material, e despois as líneas deixan moito que desear. Por exemplo, tu colles aquí para ir para a residencia, ben, collelo aquí, ou collelo ali naquela outra de ali, é moi ben. Pero, sin embargo, depois para vir para cá, tens que ir polo puente, tens que ir que van ao sitio do puente para vir para o Couto. O sea, directo para aquí non hai. Bueno, bien, son unos un poco más incómodos. Son estrechos los pasillos, son estrechos las separaciones de butacas, pero del resto bien. Nos llevan a todos los sitios. Eso es lo principal, contar que exista. ¡Hala, buen viaje! Este é no vello, este vaise no vello. Chao, chao, chao. Dintentón, próxima parada no Couto. Pois vou montar, porque se non sei como vai o tema, non vou ter sensacións. Eu vou ir a pelo, sin coxín.